damos comezo hoy a sesión plenaria convocada para os efectos para o día de hoxe. Punto número 1, aprobación da acta de sesión do pleno do Concello que tivo lugar o 21 de xullo de 2021, acta 2021/8. Mando, creo que se nos remitiu a todos. Si... Paso ya a palabra ao portavoz de veciños por si ten algunhas alegacións á mesma. Ben, boa tarde. Nos non vamos a facer alegacións á acta anterior. O que si sí quixéramos comentar este pleno, pois amosando a nosa preocupación ante o incremento das agresións producidas nos últimos días ao colectivo LGTBI, condenar os discursos de odio que están a producir por parte de algunhas organizacións políticas, en concreto Vox, vamos a nombrarlo, vinculando agresións á inmigración. Creemos que este cóctel explosivo lo que é intolerante nos tempos que estamos a vivir e estamos retrocedendo, aínda que legislativamente se está avanzando moito no Estado español, estamos retrocedendo moito nas actitudes e estas actitudes están sendo, entre comiñas, certamente pois amparadas por discursos que non axudan en nada a tolerancia de todo. Xavier, perdona. Mari Carmen, podes apagar o micro, que é o que fai interferencias. Perdón. Sigue, Xavier. Non sei se quedou claro que o que dicen ou se credes que o volva a repetir. Sigue. Que non facemos ningunha acta e que amosamos a nosa preocupación ante o incremento das agresións producidas nos últimos días ao colectivo LGTBI, que queremos condenar os discursos de odio que se están a producir por parte de algunhas organizacións políticas, en concreto Vox, que está vinculando, en certa maneira, a agresións e inmigración, o sea, que está facendo un toto revoluto que en nada axuda a tolerancia. Decía que o Estado español pois, está legislativamente, se está avanzando moitísimo pois, no reconhecemento de dereitos xerais individuais das persoas, realmente pois, preocupanos moito que a sociedade pois, que estea involucionando, en certa maneira, contra certos dereitos que todos nos merecemos. Nada máis. Por parte do Grupo do Partido Popular tampouco temos ninguna alegación que facer a acta do pleno anterior. Por a miña parte tamén me sumo as verbas que falan do tema da violencia contra tanto o colectivo LGTBI como calquera outro tipo de colectivo, sean mulleres, sean todos, realmente estamos nunha sociedade na que todos merecemos un respeto, todos merecemos vivir, convivir en liberdade sin ningún tipo de violencia, nin eso. Todos, súmame ao que ti dixeches. Bueno, procedemos entonces, creo que se chama, non hai que proceder a votación, xa aprobamos por unanimidade a acta da sesión anterior. Segundo punto da orde do día, expediente 2021/T002-00003. Modificación de crédito. Suplemento de crédito 2021/2. Este suplemento de crédito ven ocasionado porque, por lo siguiente, no mes de abril de 2021 foi convocada a Xunta de Galicia e publicou unhas axudas para abastecemento e saneamento. Entón, por parte de aquí do grupo do goberno solicitouse redactáronse dous proxectos e se presentaron para ser obxecto desta subvención. Entón, aprobaron os dous proxectos, un por importe de 48.397,88 e outro por importe de 66.200,16. E facemos esta modificación de crédito porque, evidentemente, estas subvencións non son o 100%, sino unha parte tena que financiar o Concello. Entón, hai un proxecto de mellora de abastecemento en Casa de Pejito, Gastrar, Campo Rapado e Alestedo, no cal a subvención son 38.718,30, e por o que a aportación municipal pasa a 9.679,58. En o que no outro proxecto que é a ampliación de saneamento en Cacho Senán de Alestedo,
A subvención por parte da Xunta son 49.650,11 e a aportación municipal son 16.550,05. Se non, por si queredes saber que incluyen estos proxectos, digo o seguinte, vamos a ver, o proxecto de abastecemento en Casa de Pejito Gastrar, Campo Rapado del Estedo, ven sendo, sabedes que ali en Gastrar hai unhas granxas de vacas que teñen, en determinados momentos teñen un consumo de auga super relativo. Entón, cando están as primeiras granxas, as vacas están bebendo, as últimas granxas e incluso as viviendas non lle chega prácticamente presión de auga, non lle chega caudal. Entón, o que se vai fazer é reforzar esa zona con un tubería máis grosa para poder suministrar máis agua, máis caudal a esas explotacións e as viviendas da última parte da zona de Casa de Pejito en Gastrar. Outras dúas cousas son cambiar dúas válvulas de presión que tamén xa estaban, ou incluso instalar unhas novas, porque estábamos tendo moitas averías na zona de Campo Rapaz hacia Lubián, que estaba rompendo seguido a tubería por exceso de presión. Entón, o que vais facer é unha válvula que poñerlle unha válvula de presión aquí cerca do Abadía para evitar que a presión toda aquela zona da hacia León, todo que siga reventando, porque está habendo bastante problemas de suministro. E outra tamén sería poñer un contador novo na salida do depósito do Pico Sacro, porque tamén estaba xa un pouco deteriorado. Entón, tamén se vai suplir ese contador. No que nos proxectos de abastecemento, por un lado é a conexión do edificio, este primeiro edificio grande que hai ali no Estedo, subindo á dereita, o primeiro edificio que se fixo así grande. Entón, que teñen un bastante problema do saneamento, porque a parte se borda bastante hacia as fincas do lado. Entón, o que se vai facer é un topo para cruzar a carretera general, a Nacional 525, e conectalo á rede de saneamento que baixa por este lado de aquí hacia o pozo de bombeo que vai despois para Sergude. E máis, na zona de entre Cachoxenande e Ardariz hacia Rubial, pois tamén fazer unha conexión, unha ampliación de abastecemento para conectar todas aquelas casas de ali abaixo que estaban sin saneamento, e tamén favorecer que algúns establecementos poidan acollerse, ou sea, a ter este servicio de saneamento. Paso a palabra a portavoz de veciños, por si quere alegar algueira. Ben, en primeiro lugar, pois agradeceríamos que, como son obras consumadas, como parece ser, si nos poderan poñer eses dous proxectos no Drive para botarlle un ollo, pois agradeceríamoslo. E en segundo lugar, entendemos ao suplemento de crédito, que xa non entendemos tan ben porque se levantan reparos precisamente co que despois ven a pleno, e se non sería máis adecuado convocar o pleno ou meter este asunto na orden cando toca, antes de levantar un reparo e despois ir a pleno. Nós vamos a externos porque entendemos perfectamente o suplemento de crédito que se plantexa. Non votamos a favor porque, bueno, son obras que vostedes decidiron sin ningún tipo de consulta, e eso, agradecemos que nos pasen os proxectos para poder revisalos e que nos den as explicacións de por que se fan os levantamentos do reparo antes de facer os plenos. A ver, explícoche por que razón se fixou eso. O 4 de agosto chegounos a notificación da concesión de subvencións, as 2 ou 4 de agosto. Entón, non houve ningún pleno hasta que danos un plazo de execución para o 31 de outubro. Entón, temos algo que axilizar para poder sacar a contratación. Si non sacamos esa contratación, digamos, un pouco de urxencia, non nos dá tempo a facela. Entón, evidentemente, se non hai esta modificación presupuestaria feita, ou intervención ponos un reparo, que sería xa o seguinte punto. E hai un reparo, por que? Porque non había, digamos, non había partida contable na que reflexar para poder sacar esta contratación adiante. Por eso se fixo, fan, por parte de intervención, se nos puxeron esos dous reparos.
unha cousa que non xa algo máis ou menos clara. Quedou claro, sí. Pois, bueno, pola nosa parte, creo que quedou perfectamente explicado por parte do alcalde cales eran as condicións nas que foi solicitada e concedida esta subvención, a urxencia de facer a contratación para executar as obras en base aos plazos que marcaba a subvención. Por eso se levantaron os reparos e por eso se trae esta modificación de crédito ao pleno. Creo que quedou perfectamente explicada e penso que non hai nada máis que engadir. Simplemente que pois intentamos aproveitar todas as oportunidades que nos ofrecen outras administracións para seguir facendo inversións e melloras nas infraestructuras de Boqueixo. Bueno, entón, como non lín a proposta que realmente prolongamos a pleno de agora e despois procedemos á votación. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de 2021/T002/00003 de modificación de créditos no orzamento municipal vixente correspondente ao exercicio económico de 2021 co seguinte detalle. Programa 161, partida económica 212, descripción mellora do abastecemento do Casal Pejito, Castrar, Campo Rapao del Estedo, créditos iniciais 38.718,30, modificación de crédito 9.679,58, total de créditos finais 48.397,88. Programa 160, aplicación económica 619, descripción ampliación de saneamento en Cacho Senante del Estedo, 49.650,11 de créditos iniciais, con modificación del crédito de 16.550,05, con total de créditos finais 66.200,16. E, por tanto, hai unha financiación do expediente de estado de ingresos con cargo a remanente líquido de tesourería de 26.229,63 €. Segundo, expoñer ao público dito expediente durante 15 días hábiles mediante a publicación de anuncios no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e nos taboeiros de anuncios da Casa do Concello e da sede electrónica do Concello. Terceiro, aprobar con carácter definitivo o expediente se contra o mesmo non se presentasen alegacións ou reclamacións durante o período de exposición pública. E cuarto, publicar unha vez aprobada definitivamente a modificación un resumo da mesma a nivel de capítulos no tabuleiro do anuncio da Casa do Concello e da sede electrónica do Concello e no Boletín Oficial da Provincia da Coruña. Entón, votos a favor? Votos en contra? Ningún. E abstencións? 4. Aprobase entón esta modificación de crédito. E se nos remitiu a todos a toma de razón das resolucións da alcaldía ditadas entre o 1 de xullo e o 20 de agosto de 2021. Punto número 4, expediente toma de razón dos reparos de legalidade da Secretaría de Intervención Municipal emitidos entre o 1 de xullo e 20 de agosto de 2021. Bueno, creo que xa se vos dixo a razón destes dous reparos que foron levantados por parte da alcaldía. A resolución destas subvencións foi o 4 de agosto. Se nos dá un plazo, digamos, reducido para a execución destas obras. Para poder sacar a contratación, houve que incoar o expediente de contratación. Non había partida presupuestaria, entonces, por parte de intervención, se me fai un reparo. Temos a subvención, temos os fondos, pois decidimos levantar esos reparos. Ese é así a razón deste levantamento dos reparos por parte da alcaldía, sub reparo de intervención. E agora, seguinte punto, creo que non hai ninguna moción dos grupos políticos. E agora, rogos e preguntas. Si creo que quere empezar, pois, pues, adiante. Vou empezar eu. Moi rápido. En primeiro lugar, dúas cuestións que quedaron pendentes
pleno pasado, que era a resposta á pregunta que fixen sobre a retirada dos bloques no campo da festa de Boqueixón, que se me dixo que se iba a contestar máis, requerín que se me contestara por escrito e non recibimos a resposta. Non sei se credes que eu pregunte tamén por escrito, tampouco teño ningún problema. E outra era a resposta á pregunta que fixen sobre as posibilidades que hai de arranxar o tramo da carretera de Lavacolla, eses 400 metros que corresponden ao Concello do Pino. Tamén me gustaría ter resposta. Podo. Xavier, podo. A ver, na outra che contestar por escrito porque non había que se me pasou cando contestamos as outras, me contestar esa, porque non, como non tiña papel, por non non xa non xa resposta. E no do tema da Lavacolla, vamos a tratar de que a Diputación se implique un pouquiño, xa que é unha pista que incluye a tres concellos, a Santiago, Boqueixón e o Pino, a ver se nos aplica, se dá a votar unha máboa e que non la arranxase, xa que tamén temos un... Hai o portavoz, creo que do PP na Diputación, que é o señor Taboada, a ver se tamén apreta un pouco, pide que se arregle ese cacho, xa que tamén é o cacho das doce do Concello do Pino. Entón, estamos a ver si conseguimos que a Diputación nos arranxe esa carretera. A idea sería que nos collese toda a carretera que vai desde aquí do Forte hasta a Lavacolla, que a fixese da Diputación, pero non, a Diputación tampouco non quere máis carreteras. E non nos deixa, se queremos, a que son deles. Entón, pois, a ver se conseguimos que nos arranxe na máquina, que nada máis ese trozo, creemos que falta para atar un poquinho decente toda a carretera. Vale. Sí, porque é un tramo, eu creo que estratégico para o noso concello, ainda que estea fora do noso concello. Sí, Se pero arranxamos ben o se que fora o Pino é ainda máis, para... o Touro ainda máis ou menos, porque Touro usa moito esa carretera, pero os do Pino non usan nada esa carretera. Claro, si realmente foi o que dixen outro día que os do Concello do Pino e o alcalde do Concello do Pino supoño que lle trae de lado. É o normal, non? O sea, interés non vai a mostrar ningún. No, creo que non, creo que Non ninguna, apostamos no. nós. Entonces, pues, notamos a ver si, que sé, que, o sea, que, un, o sea, que non vai fazer, pues, que se implique un poquinho na Diputación, e que a ver si a Diputación nos fai axuda a fazer aglomerar ese cacho que falta, e sale pequeno. Vale, porque nós Vale, se vou realmente contestar logo outro. intervención tamén nos prohíbe invertir pasta do Concello en terreno que non é xa municipal, o sea, nunha vía que non é municipal, Imagino. ese tramo non é municipal. No, pero bueno, habrá que buscarle algún tipo de solución. Sí, vamos, sí. Vale. O mover los marcos. No, no, Siempre una alternativa. no. Bueno, pues eso, ¿no? Y a outra cima pode responder por escrito, porque sí que houve un cambio de posicionamento político desde hai 2 anos que debemos facer a pregunta a retirada. Por eso non sei se Non houve responde por cambio, escrito. non houve cambio de posicionamento. O que houve é un cambio de estrategia, porque houve cando hai Tamén cando cando non se pode mover os marcos, por pues, todos hai que mover onde estaban. boa resposta, moi galega. Despois outras dúas cuestións moi breves máis. A primeira é si son, bueno, a primeira é unha pregunta. Como está o tema da fibra no centro do 26, eses proxectos que se iban a ampliar polo problema de paso? E relacionado tamén coa fibra, se si é consciente o Concello de Boqueixón das dificultades que teñen os particulares para engancharse á fibra por parte das empresas. E son moitos os motivos. Unha porque as direccións están mal, outras porque aínda habendo dinlle que non hai, e outras, pois, que non lle poñen, non sei por qué. O sea, hai moito malestar coas comercializadoras do servicio de fibra. Non sei se son conscientes ou non e se pode, pois, botarlle un cabo aos particulares para que resolvan os seus trámites, porque xa vai camiño de ser os trámites moi moi máis complexos que coa propia administración. Sí, Xavier, vouche responder eu a esa pregunta porque lle estou facendo un seguimento ao tema. Non sei se xa vos informamos aquí no pleno
que Telefónica presentou xa o proxecto para facer o canalizado polo tramo do 26, donde varios propietarios pois non lle deixaron o paso. Ese canalizado está pendiente de autorización de patrimonio, está pendiente de autorización de carreteras. A última vez que chamamos a patrimonio, todavía Telefónica non o tiña presentado. Nos estamos facendo un seguimento ao proxecto, estamos preguntando todas as semanas por él. Non sabemos cal é a razón pola que Telefónica non o presentou en patrimonio, pero seguimos insistindo. É posible que a día de hoxe este presentado. A verdade é que nesta semana, desde o 1 de setembro, non lle fixemos máis seguimento ao proxecto. E con respecto aos problemas que está tendo a xente para enganchar, non só somos conscientes, senón que tivemos, bueno, pois, diríache que máis de 40 consultas no concello e máis de 40 incidencias con respecto ás dificultades que ten a xente para engancharse. Desde direccións que están mal, xente que ten o veciño do lado con conexión e el non lle conectan porque se confunde Reboredo con Rebordaos, se confunde pois o núcleo da Devesa para Telefónica e o núcleo da Dehesa, cousas e problemas deste tipo. E despois, como creo que xa dixen unha vez no pleno, a rede comercial vai de Telefónica vai por un lado e a rede dos que dan de alta a fibra vai polo outro. É dicir, a instalación en moitos casos está feita, pero a caixa onde hai que enganchar a fibra para darlle o suministro aos fogares non está encendida. Eles utilizan ese término. Entonces, aínda que pase a fibra, ao mellor a caixa anterior teña servicio, pois a caixa seguinte non o ten. Eso pasa no núcleo de Milleirós en Mestedo. É dicir, hai fibra no núcleo de Cacho Senande, por onde vive, bueno, no núcleo tradicional de Cacho Senande, onde está a casa de Amancio Canabal e de Furelos e Santi Conde, ali hai fibra que vén dunha caixa que está onde o campo de fútbol. Sin embargo, en Milleirós, as casas de Milleirós non teñen fibra. Vindo a liña desde Vedra e vindo por onde o almacén, antigo almacén de piensos mío, de Biones, o vindo todo por Milleirós arriba. Esas cousas, bueno, estamos facendo o seguimiento. Telefónica dinos que unhas semanas lle darán servicio a esas caixas, pero seguimos sin ter servicio, polo menos na semana pasada, nese tema. Despois hai unha serie de propietarios que intentan conectar ou intentan dar de alta a fibra con outras empresas distintas de Telefónica e atópanse un pouco con estes mesmos problemas. As bases de datos non están actualizadas, non se corresponden. Bueno, somos moi conscientes do tema estamos facendo seguimento a casos puntuales, e che digo, agora que recorde, pois en Campo Rapado, na Devesa, en Reboredo, en Lestedo, en Caraván, bueno, nunha serie de sitios. Xa che digo que somos conscientes, que temos consultas e que estamos chamando a Telefónica e insistindo por todas as vías para que isto se solucione, pero sigo insistindo, Lestedo, Boqueixón, algunhas aldeas, pois, bueno, é un expediente máis para Telefónica e sentímonos, pois, un pouco desamparados nese sentido. Non sei, vamos, dime. Eu rematei simplemente a última cuestión que agradezco a resposta e o tono da resposta que non ten nada que ver co tono das respostas escritas que non nos gustou nada e que tampouco pensamos que estea da man do alcalde que nos mandou a resposta. Pero si agradecemos hoxe pois, o tono de Iglesias. Eu non tenho nada máis, pero creo que Iván, Mari Carmen e Ángela que tiñan algunha outra cuestión. Adiante o que queira. Bueno, a pregunta miña é
sobre a oficina de a Banca de Ledesma. Xa vai alá un ano desde que se pechou no noso concello a oficina da Banca de Ledesma. Os veciños recolleron cerca de 1000 sinaturas en contra do peche desta oficina, que foran presentadas nas oficinas de consumo da Xunta de Galicia, nas oficinas centrais da banca e no propio concello, solicitando que se volveran a prestar os servicios bancarios en dita oficina. Posteriormente, presentouse no Concello de Boqueixón, no Pleno Ordinario do 30 de setembro de 2020, unha ovación conxunta do Grupo Popular e do Grupo de Veciños de Boqueixón, onde se acordara solicitar a banca a apertura da sucursal de Ponte Ledesma, trasladar esta moción da Corporación do Concello de Boqueixón aos concellos de Touro, Vila de Cruces, Silleda e Astrada para que apoiaran esta decisión. Terceiro, trasladar dito acordo á Xunta de Galicia a través da Dirección Xeral de Desenvolvemento Rural, da Consellería de Medio Rural e a Consellería de Economía, Emprego e Industria, así como as deputacións da Coruña e de Pontevedra, solicitando que se estableceran negociacións con a banca para acordar a reapertura da oficina bancaria de Ledesma. Vistos todos estes antecedentes e vendo que o peche de máis oficinas no rural estáse producindo todos os días, preguntámoslles se desde o Concello se fixo algo para solucionar este problema. E se é así, que foi o que se fixo e que respostas obtiveron. Supoño que saben do malestar dos veciños por ter que desplazarse á oficina del Estedo, donde a atención é moi deficiente, pois os empregados están saturados de traballo. A xente ten que realizar certos trámites antes das 11 da mañán, están obrigados a utilizar o caixeiro e a tarxeta para o cal moitos non están o tanto, precisan dun taxi ou alguén que os transporte, teñen que estar moito tempo esperando a intemperie. E, bueno, a pregunta resumindo é, que se sabe? Se fixestes algún trámite, se eses trámites deron resultado, se contactastes coa banca, se contactastes con outros concellos? E naquele momento que se aprobou que era moción, se remitiu aos distintos concellos aos cales se aprobou que se iba a solicitar a súa adhesión a esta intención, a esta reclamación por parte do pleno deste concello, así nos lo comunicaron que se adherían a nosa moción. Si remitiu á Xunta, distintos organismos aos cales se quedou dinero, pero tivemos unha reunión cos de a banca, ca delegación de a banca aquí na zona de aquí no concello. E a súa resposta é que os motivos son, como todos sabemos, son todos comerciais, económicos, e que realmente a súa estrategia de tal é manter a oficina que ten en el Estedo, pero é outra o caixeiro automático, que non van que a súa estrategia non é por reabrir, non van a reabrir esa oficina nin de ninguna forma. Entonces, vemos o que están pasando, va tan cerrando oficinas en todos os lados. Pode ser moita presión, pero se non hai outros amigos ou outros organismos por encima que poidan presionar máis para que esas oficinas non pechen, eles por estrategia comercial van a pechar. Podes transmitir tamén que o caixeiro funciona cando funciona, ou sea, poucas veces. Non se pode manter tampouco todas as operacións. Queixámonos varias veces do caixeiro de que moitas veces ou non tiña suficiente diñeiro ou eso quedaron de subsanalo, pero transmitimos, creo de ver un mes que estuvo aquí o director da oficina del Estedo, de que esa oficina xa, o mellor é que tuvese unha oficina como, ou sea, unha sucursal como había antes, pero en caso de que non a súa estrategia e non reabrira, por lo menos que teña o caixeiro, sea un caixeiro potente que teña todos os, ou sea, as opcións. Ele tamén está solicitando a súa delegación de que ese caixeiro se transforme nun caixeiro máis funcional, non solamente un caixeiro como a que está vendo, que sea un caixeiro máis grande, que teña moitas máis opcións para poder funcionar con ele. E sobre todo que teña diñeiro para que a persona que teña con que, o sea, con tarxeta tal, porque poida sacalo. Se non o tens ali, xa non se vai deixar sacar dele, pero nin ali, nin en outro lado, non, pero se tens diñeiro que o poida sacar, que haxa ali efectivo, billetes para poder sacalos e poder usar ese diñeiro. Sí,
Vale. Outra cousa, non sei se lles podería haber cambiar un pouco a estrategia, facer a petición de que, bueno, pois se non van a abrir todos os días, polo menos xa que teñen ali as oficinas, xa que teñen ali o local, pois, non sei, unha vez na semana podería se lles propoñer. Xa sei, van decir que non, vale, pero... No. Se xa plantexamos. Tamén, tamén se aprendese a falar naquele momento desa opción de que abrirse, pois non era todos os días, pois un día ou dous días a semana. Que era nada, cerraron, non te así, porque costaballe moito máis ese día de ter aí esa reapertura dese queixeiro que non, ou desa que se deixa sucursal, poña que fose por un día, que facer así, pois, ter un queixeiro, e nada máis, non dixeron que non. A oficina del Estedo non dá abasto, eh? Digo xo. Pois ainda veremos a de Santa Cruz. Porque a oficina de Santa Cruz ainda é unha subordinada del Estedo. O sea, aquí a oficina principal nesta zona é a del Estedo. A de Santa Cruz é, digamos, é unha sucursal da del Estedo. Entón, veremos, a ver. Iba a salir algún día, e de verdad que pena. No, sí. Ver a xente que non se entera de nada. Ver que unhos están axudando a outro. O sea, de medidas de seguridade, pero o veciño intérase do que quere sacar o outro porque o outro non sabe, o outro dalle os cartos ao seguinte, bueno, aquilo é un pifostio, pero un pifostio, eh? Falando mal, perdona. Pero vamos, no, escoita, pero vamos a ver. Agora a estrategia de todo, o sea, o que se está tratando de reducir a utilización de efectivo. Queren que todo pase por tarxeta, para evitar que non haxa diñeiro neu, que non se mova diñeiro ningún por ningún lado. Entón, realmente o que están tratando é eso de os pagos cada vez de menos importe en efectivo. Entón, que se trata de eso, de que a xente non colla, que non teña diñeiro, que vaya a tarxeta, que pague un todo con tarxeta e deixase de efectivo. Entón, se tens que a tarxeta, pois xa, non xa vai falta ir ao banco a buscar efectivo. Sabes que franxa de edade temos en Boqueixo? Porque desde logo a xente, non che minto, de 65 anos para arriba, moita, ni idea, Pero bueno, creo que bueno, hai de todo, hai de todo. Hai xente que manejase mellor nas redes con esas cousas que a mí incluso que algúns que temos menos. Vale, pero non é a maioría, non é o habitual. Hai moita xente que non se aclara, Por desgracia, ojalá todos foramos, bueno, cerebritos digitais, pero non o somos, Pero bueno, nada, se pode seguir presionando, non sei, se non... non sei. Sobre todo que nos presten mellor servicio tanto a nivel de caixeiro en Ledesma e que o servicio que se presta ao público, de cara ao público en Lestedo, melloralo, porque non, no, verdad que non é o ideal ir ali ao banco e ter que ter unha ringleira de xente fora esperando ni no brao ni no inverno. No brao, pois, se te coincide a media mañan que está facendo moito sol, pois te queimas aí o sol. Se no inverno estás chovendo, estás poste pingando. Entón, en ninguna das opcións é o ideal te estar ali esperando. Bueno, pois que non quede por non presionar. Perfecto, pois así o seguiremos facendo. Boas tardes. Ben, pola miña parte, son a apreciación ao que dixestes agora o tema da tarxeta, non? É dicir, os pagos con tarxeta de crédito. Eu creo que é importante, se pechan sucursais, que polo menos se forme a xente. Entón, se os bancos pechan entidades que xa son deles, non? Pois o lógico é que se a xente se queren que os seus clientes, non? Usen outros medios, o lógico é que se forme para que usen eses medios. O que non pode ser é que se autoformen eles. Que se autoformen cando a media poboacional en Boqueixón non é xoven. Entón, creo que hai un plantexamento agora por parte da Xunta de crear caixeiros en edificacións municipais, formar. Entonces, bueno, por esa parte algo pódese facer. Entón hai que presionar nese punto.
Ben, só esa era unha puntualización sobre o que acabades de falar. As miñas cuestións hoxe son varias tamén. Unha delas é en que punto está, se é que está, a creación do centro de día entre Vedra e Vocation. Se se sabe algo máis do que se sabía fai dous ou tres plenos. Está no trámite de que as dúas traballadores sociais do andambro dos dous concellos tiñan que facer un informe de condicións de como tiña que ser, digamos, un avance do que tería que ser un centro de día adecuado aos dous concellos. Non sei se por o traballo, a min do outro, Ana Anta, a nosa traballadora social, non me facilitou esa documentación, que é a que nos facía falta para despois ter a seguinte reunión xa a nivel de intervención e de alcaldes, para que sería a seguinte reunión, nivel de, digamos, xa para ver como financiar toda ese servicio. No tocante ao apoio da Xunta disto, seguimos como estábamos. A Xunta xa polo dixéramos da outra vez. Ahora mismo está co tema das casas do maior. A única opción que vamos a ter en caso de seguir para diante con esta, vamos, de ter un centro de día, construción, financiación con fondos propios, o que sería a Consellería no seu momento podría, collernos plazas, o sea, para poder financiar esas plazas para distintos usuarios que pudesen vir, o sea, concertar plazas para que pudeses, digamos, ter un prestar un servicio con máis usuarios. É a opción que nos dan de momento. Ben, o que si estaría ben, a ver se cambian a forma de pensar, non? É que unha vez redactados ese proxecto se lle expoña e a ver se queren participar, non? Del. Nos unha vez que teñamos ese proxecto preparado, vamos a presionar para conseguir que nos lo financien. De momento non tivemos unha resposta, digamos, adiante xa, non. Vamos a ver, no, de momento vamos a terminar ter o proxecto feito e ir con el ali a política social e dir, nós temos isto, necesitamos isto, isto, isto. Se non nos se pedimos 400, se nos dan 200, pois, collémolos. Pero vamos, de momento vamos a ter que ter un proxecto, un algo para dicir, mira, queremos facer isto, isto é o coste, canto nos podemos aportar, pois eso é o que temos que facer agora canto antes. Ben, outra cuestión é que vostede no pasado mes de agosto dixo que se estaba a redactar os proxectos para os saneamentos que quedan pendentes, non? Cales son? Creo que quedo de donas, non? E todo iso, entonces se nos pode adiantar un pouco máis sobre eles, non? Temos moitos proxectos de saneamento para facelos. A ver, agora estamos preparando o que serían máis factibles dentro do malo que temos agora pendente de facer, os que serían máis fácil, máis factibles de levar a cabo, porque hai distintas parroquias, a distintos lugares, os que é moi difícil chegar por moito que queiramos. Entonces, tamén se está vendo outra opción de facer outro tipo de depuradoras que tamén en a Consellería de Infraestructuras tamén nos están valorando, que sería facer fosas sépticas, digamos, casi individuales, que o Concello as poida facilitar aos veciños, os que non poden, digamos, conectar a un saneamento dunha forma máis ou menos fácil e pouco costosa. Incluso facer, digamos, unhas fosas
para grupos de tres, cuatro casas, con inverter un punto de vertido a un regato, porque no, a mí, hay muchas zonas que no tenemos esa opción, pues a mí yo hacer esas fosas grandes con con gran, digamos, de infiltración al terreno, pero con grandes, digamos, zanjas de cachote, de pedra, para poder que se vea más fácil de infiltración al terreno. Pero claro, también tienen que ir solamente y tienen que ir, o que tienen que ir, pues unos restos de, o sea, o que las aguas sucia, no se puede meter demasiada cantidad de agua porque al final lo que vaya a saturar todas esas fosas. Entonces, pues estarse valorando las dos opciones, hablando también con en algunas zonas con vecinos, a ver si hubiese disponibilidad de terreno donde instalar esas fosas o esas depuradoras pequeñas, porque non, hay muchos sitios donde non, o concello non ten nin terrenos nin disposición de o medio de conseguirlos, porque todo nadie quiere unha fosa en no seu terreno. No caso de Donas que me plantexas, falouse de poñer unha fosa lá nunha zona e un bombeo, e xa os veciños, bueno, algún veciño xa veu e dixo que non, que aí non quería bombeo nin nada, non sei nada. Todos. É moi fácil falar, pero depois hai que dar algo máis que peras. Entonces, pues estamos en eso, estás desarrollando distintos opcións e vendo onde se poden facer e onde non se poden facer. Vais a tratar de facer as máis fáciles, dentro dun cae menos costosas, e as outras cada vez traque de eso, e no a ver si a xente se vai adaptando e poñendo fosas pequenas para cada casa, que serían o mío forma de financiarias, pues, en vez de facer tanta obra de canalización, e tal, pues mira, pues si a consellería entende que é unha forma de tal, pues que facilitarnos unha fosa a cada veciño para poder tratar o que as súas aguas sucias nesas fosas. Ben, no pasado pleno, entre outras cuestións, entre outros rogos, plantexaballe o rogo da reposición dunha marquesiña na parroquia de Donas antes do comezo do próximo curso, do vindeiro curso. O vindeiro curso empeza mañá e a marquesiña aínda non está a data de hoxe. Entón, bueno, eu creo que 2 meses, 3 meses son suficientes, ou creo eu, para colocar unha marquesiña ali. Cando non hai, creo que non hai en Donas. Entón, cal foi a causa pola que non se repuxo? E outra, unha reflexión, é dicir, donde non hai nenos, non hai por que sacar as marquesiñas e cambialas para unha zona na que si haxa nenos. É unha reflexión lóxica, porque a xente, aínda que non sexa neno, tamén se pode sentar alí, xa que non hai bancos, non? Pois podemos usar as marquesiñas con un banco para que calquera persoa que se queira sentar poida sentarse. Porque evidentemente emprégase para o transporte, para aos nenos, non? Pero hai moitos sitios que non hai bancos. Entón, as marquesiñas pódense usar con ese fin tamén. Entón, a lóxica esa de fai anos de cambiar as marquesiñas porque non hai nenos, como pasou en Pousada, pois non lle vexo moita lóxica. E despois tampouco lle vexo lóxica que unha vez que se cambien, pois que non haxa previsión, digamos, non? Porque o curso empeza mañá e a día de hoxe pois non había nada. Entón, a miña cuestión específica sobre isto é por qué, cando e como. Esa marquesina ten está solicitada, eso puede que nos próximos días se vaya a instalar. Non había ninguna marquesina que se pudese instalar ali ahora nesta temporada, e o suministrador desas marquesinas no mes de agosto non nos suministrou nada, entonces está ahora, pues, para tener la supongo que entre esta semana que viene va a estar puesta esa marquesina ali.
En Marquesina vai ser parecida, que hai ali na entrada de Cude subindo hacia a residencia, pero máis, ou incluso que hai ali na Gran Xola, pois son dese tipo de Marquesina, e no mes de agosto non a viñeron a instalar. Entón, agora, era das primeiras que tiña para poñer, e supoño que entre estes días, esta semana ou a semana que ven, vai estar posta esa Marquesina ali. É dicir, en unha dúas semanas. Sí, no, ten que estar na semana que ven, como máximo ten que estar posta. Ben, outra cuestión. Perdón, Iván. Está ben que esa marquesina, pero esa marquesina tamén ten lería, Supoño. Sí, no, cando a veces hai as cousas que non digo, aquí todos podemos aguantar moitas cousas, pero non temos que aguantar moitas veces o que nos, pues, os que nos dixo unha señora. Xa, pero bueno, a ver, se ten lería nesa zona, pues habrá que buscar outra. Non nesa zona, a señora que teña leria. Ao mellor moitas cousas que non por moito que seas, teamos aquí agora representando ao concello, pois non temos por que aguantar moitas cousas que nos soltaron algún día. Eu ese trasfondo tampouco sei, sabes? Non se trata, non se puxo por eso, o sea, non se trata de ora porque un fillete de 16 meses, non sei, non, foi que non había marquesina, no mes de agosto non se pudo instalar a marquesina, porque non nos la puxeron. Entonces, eu tendo que estar entre mañán e pasado, ou como máis tarde a semana, vai estar posta esa marquesina. Pero eu non foi con doble intención, foi porque, bueno, se plantexara, non? Ben, outra cuestión é sobre o contenedor do cemiterio de Noente. Xa sei que non existe. E o cemiterio onde está en Ponte Ledesma, non? Entón, bueno, foi un erro, como temos todos. A ver, pero ainda sigue... Ali o contenedor ainda en baixo, porque arriba o camión non sube. Uh-huh. Ese é o gran problema. O que pasa é que puxeras un contenedor, era creo que era pequeno, arriba, e pois había que vaciar abaixo, pero claro, nadie se encargaba de baixar o contenedor abaixo, entón os do lixo, e non, igual arriba, co camión non damos ido, entón decidiu se puñer o contenedor abaixo, que creo que abaixo a pé das escaleiras que é onde está o contenedor. E non se pode puñer onde estaba, non? O onde había unha papeleira de faianos, según me comentaron. Sí, onde había o contenedor é arriba, non? A ver, eu digo porque a xente lle choca que non o axa ali onde estaba sempre. Fundamentalmente iso, Non se puxo outra vez por eso, porque non nadie se encargaba despois de baixar, de que cando estaba cheo de baixalo a, digamos, ao sitio onde se podese estar. Entonces, tamén algunhas veces os vecinos tamén podíamos ser un poquinho máis colaboradores. Mira, temos o contenedor, aquí temos aquí servicio, pois baixalo hasta abaixo, hasta ali a esquina de donde está a casa de Suso de Rita, e ali sí que se podría cargar. Para nadie queremos tamén o meu botar colaborar un poquinho, porque por a mañá cedo a esa hora nadie o camión non dá subido, se non do camión hasta arriba, ali arriba era un colle, non dá subido, entón pues, o problema por eso non se puxo. Si non hai, pues, a ver si falamos co do lixo, a ver algún veciño dali, a ver si conseguimos que o non lo baixen cando teña máis ou menos xeo, que podan baixar e poder vaciálo. Si non, vai ser difícil. Ben, outra cuestión sobre os lavadoiros que hai moitos, non? Sobre todo para limpar. O Concello de Touro nos meses de verán fixo unha arranxou varios deles. O de Boqueixón fixo algún arranxo o noso concello nalgún dos lavadoiros ou non, a parte da limpeza propia, é dicir, fixo algún muro novo, algún arranxo retellado, etc. Porque o de Campo Rapado, que está na propia AC960, está como estaba fai anos. O de Oural, xa vos pode contar Carme como está, e outros moitos que non sei onde están, evidentemente, porque
están en certas zonas, pero indo polo concello adiante se poden ver como están, é dicir, os da Granxa, etcétera, etcétera, non? Entón, eu entendo que non se pode facer todo xunto, pero polo menos, dicir, puntualmente, dicir, pois facer algunha especie de arranxo, unha especie de adecentamento, porque son bens públicos, non? Entón, pois sobre todo de Campo Rapado, que está enfrente da de Pacorro, pois é un lavadoiro bastante guapo, é dicir, bastante fermoso, non? É dicir, que ten unha zona de madeira, e no frontispicio pon el ayuntamiento, e está cheio de erva. Entón, bueno, non sei se a modo irónico, non? Pero hai unha planta diante que, bueno, xa yo comentei varias veces, que, bueno, leva así anos, anos. E creo que xa se dixo por Carmen e por outros xa fai algún tempo. Entón, pois, que pouco a pouco se vayan adecentando. Es decir, eu non digo todo iso xunto, pero, bueno, periódicamente adecentalos, pois tampouco pasa. A ver, e o que se fixo este verán, creo que prácticamente están todos xa lavados, ben limpios, e ben quitouse toda a maleza, lavados, e os que estaban atascados, pois se desatascaron para que a auga non quedase tanto encorgada, e ao final ponse verde, ponse fea, e ese é o que se fixo, prácticamente creo que están agora todos en bo estado, ou se por menos ben lavados e ben limpios. Reformalos ou adecentar o que reservar ou meterlle madeira, bueno, verá que ver o uso que tamén teñen a maior parte dos lavaderos, porque eu creo que non sei, eu sei os que hai en Promonsergude, ímonos lavar este ano, hasta o ano que ven que volvemos a lavalos, ali non foi nadie a eles. Supoño que a maior parte do concello vai pasar igual. E eu non sei, en algunhas zonas que o mío que sí que van a lavar ao mío, pois, unhas mantas ou unhas alfombras grandes ou iso, si que realmente é unha utilidade que no seu momento tiñan. Hoxe en día a maior parte da xente pasa dos lavaderos e non vai nin a eles. No de Campo Rapado, arrancamos aquel Catos? Sí. Pois habrá que falar coa xente ali. Non, por iso, a idea é falar, pero se vas falar con todos, vas ter a mellor... Iso ali, digamos, que non ten. Non ten, non é unha planta, nin non sei se aquí é, non é, nin, é un catos, é un catos de... Entonces, hai cousas e cousas. Evidentemente, fixéronse moitas obras que non teñen uso. Por esa regla de tres, polo que vostede di, os locais sociais que hai no concello, pois había que tirarlos todos, ou unha parte que por esa regla de tres, por exemplo... Dixen tirar os lavaderos, xa. Pero digo, digamos, non facerlle caso. Están feitos, pero non lle fagamos caso. É dicir, o local social de Loureiro, por exemplo, que en diese de outro, non? Pero eu digo porque son da parroquia de Pousade, coñezo un pouquinho, non? O local social de Loureiro, salvo para algunha festa ou para algún acto, non se usa. Entón, claro, fíxose para non usarse. Os lavadoiros, unha gran parte deles, fixéronse para non usarse. Entón, que facemos con eles? Nada. Deixamos que creza maleza, que creza todo. Bueno, polo menos os máis... A ver, eso tampoco... Os máis habituais, os máis... Os que lle pide a oposición que se limpe, bueno, non? Algo de caso habrá que facer. Lavámoslos todos. Nos dicimos, Iván, que os lavamos todos, non solamente os que pide a oposición, piden os veciños. Vos tamén son os representantes dos veciños. Os veciños piden que se laven, que se acondicionen un poqueño, estánse facendo. Os lavadoiros fixeron no seu momento porque facía falta, eran usados polos veciños para debatir, para ir a pasar un rato. Iso é o que había. Realmente eran as zonas, digamos, onde se movía o WhatsApp daquela, pois eso realmente sí que tiñen a súa función. Hoxe en día... Podo dicir algo un momentiño? Non se oi. Sí, pola miña parte, sí, Carmen. Vale.
Mira unha cousa, señor alcalde. Eu penso que o de Campo Agapado si se debería de adecentar un pouquiño, quitar aquela planta, poñer outras plantas, non por nada, está no medio, claro que non ten o seu uso de lavadoiro. Pero si é como unha área de lecer que podía estar no medio de Campo Agapado, eu creo que si que sería moi útil. En moitos sitios hai un sitio así, pois oi, é o mellor o tempo empeza a ir a xente, o que decimos, pois ou a xuventude ou os rapaces ou a xente maior xuntas ali e fala os seus contos. En medio de Campo Agapado penso que é unha vergonza, é que este como está. Xa non digamos outros que, bueno, pois outros arreglarlles un pouco o acceso e limpalos o que decides unha vez o ano ou así, pero de Campo Agapado, hombre, Bueno. medio de Campo Agapado. Vale. Ese ten agua corrente o ese lavadoiro, o de Campo Rapado. Hombre, pois ter tiña. Agora mesmo, a verdade que, xa razón que se vai pouco a ele, non o sei. Bueno, pois pues entón miramos se si ten agua, se podemos estar, pois pues mira, aquelo hai que acondicionar un pouco, hai que arrancar aquel catos dali, que aquelo é un adefesio ali no medio. E podemos aconsejarlo, pois pues, se o mellor piñe ali algún banco ou algo tal, para que sirve como unha zona ali para desfogar. Bueno, pois... Pues... Claro, outros tamén, pois pues, outros, a hablar de su acceso, que seguramente, bueno, pois pues, o mellor sí que non vamos a estar todos os días nos indo ver as obras e tal, pero se decides que os limpastes, bien, vale, porque incluso hai lavadoiros, por exemplo, do Ural, que sí que se utiliza para lavar o mellor, non, que ainda que creo que no verán algo así, pero para ir coller auga simplemente ten ali unha fonte, ou sea, ten auga corrente, e a xente do Ural sí que se queixaba de que estaba indecente, que facía moitos anos que non se lle tocaba. O Ural é o que está en Castro? O de que está o Ural unha iglesia, para baixo da iglesia? Non. Ese que incluso eu creo que foi unha obra que fixeron os emigrantes ou algo así. Pero o que está abaixo da iglesia á izquierda? Sí. Sí, sí, ese... Non conta de onde está. Sí, no, ao pasar a iglesia, á izquierda. Má izquierda hai ali, ali casi por debaixo dunha viña, hai ali o lataque e lavadero. Exactamente, exactamente. O lado vale. Mismo de... O lado da casa de... Ou sea, pola parte da casa de Tato. Exactamente, sí. Exactamente, aí. Sí, para, pues, ese sei que o ano, por menos o ano anterior sí que se limpia. O ese ano non sei que non sei. Ese supoño que tamén... Bueno, pois pues agora aí que vai unha foto. Non sei como está agora, pero isto como estaba cando... Pois pues, eu... pues, se pode ser algún día deste, vai te ver que mostra, vai estar xa limpio. Está outra vez limpio. Vale, os veciños se queixaron. Bueno, pues como se nos queixan a nós. No, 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 pero ese volve a estar limpio, de onde digo, se vas a velo mañán, vai estar lá, preparado. Aquí no frontal, hasta que nesta foto non se ve ben, pero creo que é unha obra destas que mandaron cartos os emigrantes ou algo disto. Bueno, eso non... Digo, che, que xa está, ahora mismo sí que está, por lo menos, que está para coller auga, pode se coller auga ali sin problema ningún. De Campo Agapado, o que che di Iván, non? Xa fai tempo temos falado algunhas veces o tema cos veciños e tal, sí que lles apetece que este vale, arreglado e que este vale, vale. Un pouco de gente, Vale, perdón. Correcto. Bueno, e aparte deso, na zona de Campo Rapado, Pousada, Sucira, non? Temos a Casa de Cultura de Boqueixón, que non é de Campo Rapado, chamase de Campo Rapado, pero é de Boqueixón, non? É a única que hai. Entón, externamente, internamente, sí que se lle fixo unha reforma significativa, pero externamente, aparte, temos o tanatorio municipal, non? A escola, a pista de tenis, o campo de fútbol, e o exterior pois, podería plantexarse pois, a adecentarse, botarlle un novo firme caro tanatorio, porque ese firme pois, na cerva. Non se poden plantar patacas, pero bueno. E bueno, xa leva así moito tempo, entón que eu creo que hai que darlle un lavadiño de cara á casa da cultura de Boqueixón, que é a única que hai. Non sei que opinan, que opinión teñen diso, pero bueno, eu creo que a parte de no plan post ter pistas, pois non está de máis que se teña en conta a cultura entendido por mellorar o acceso á casa de cultura. Quen di o acceso di que se lle poña algo para identificar. É dicir, todo o mundo sabe, todo o mundo de Boqueixón sabe que a Casa de Cultura
porque todo o mundo sabe. Pero a identificación de casa de cultura pois non existe. Entón, bueno, pois sería bo, pois, creo, non? Identificala, millorar un pouquiño que o entorno, non? Se non se queren facer xardíns ali para deixar que crezan ervas, pois ver o xeito de que se faga algo para non ter que limpar periódicamente, non? Pero pois adecentar un pouco aquilo, non? Porque non só é a casa de cultura da nosa área, senón que é a casa de cultura do concello, está o tanatorio ali, etc. Entonces dá unha imaxe do noso concello. Eu creo que sería algo lóxico a ter en conta, sería un desos 90 proxectos, non? Que se podería ver. Non sei que pensan, pero eso sería unha, creemos, non? Unha boa alternativa, millorar un pouquiño que é o entorno. Agora que están co tema das sinalización, papeleiras, etc., pois, unha alternativa xa, pois, empezar por ese tema. Non? Muy bien, pues sí, no, o tema de sobre todo o asfaltado da parte de acceso a tanto tanatorio como a que había que si ten falta de un acondicionamento. Evidentemente a fachada, todo eso da Casa de Cultura sí que necesitaba unha limpeza e algo, un tratamiento, digamos, de adecentamiento. Eso ten que sí, adecentar un pouco porque realmente ten hai veces que está non é unha visión, digamos, moi moi boa de unha casa de cultura. Entón, si trataremos de facer un proxecto para que acometer todas esas cousas que nos plantexas. A ver, que conste que dentro se mellorou, evidentemente, pero bueno, para darlle un pouco máis de vida a iso, ¿no? Teñen lugar moitos actos, porque ten un salón de actos o máis grande que hai, non? Entón, pois, o lóxico é iso, teñen aí os sobradoiros de emprego, e, bueno, ven xente de moitos sitios aí. Entón, o máis lóxico sería potenciar todo iso, pois, adecentando toda esa zona. Porque digamos que a parte de dar unha imaxe é o núcleo desa zona ese. Correcto. Muy ben, así se fará. E os outros robos, creo que xa os comentara vostede personalmente, son a colocación dun espello na curva pousada, na curva de Gondar, que é unha curva bastante pechada que hai, entre as casas de Villa e a antiga casa de Gondar. Hai unha curva bastante pechada ali, entonces colocar ali un espello estaría ben. E outro robo sería o arranxo da senda peonil que hai na corna, que xa lle comentara que estaba levantado, e vostede me dixera que probablemente fora polas altas temperaturas que dilatara e que causara ese levantamento da zona. Entonces, eso sobre todo este último é o máis urgente, porque si foi o calor, pasou eso, depois un camión pasou por encima facendo ali alguna maniobra, se acabou de reventarlo. Entonces si eso urxe bastante arranxar ese cacho, porque a verdade que é nunha senda que xa costou no seu momento, supoño que bastante facela, pois terá con esa zona tan estropeada, pois a verdade que non é de gusto de nadie. E a última cousa, xa, é unha cuestión. Que viais se arranxaron nestes meses de bran no noso concello? Viais a que bacheos? Pistas, sí, pistas. Que bacheos ou que adecentamentos se fixeron en distintos viais do noso concello? Eso non te podo dizer porque podes respostar por escrito. Eso sí, esa resposta se por escrito. Vale. Pois pola miña parte nada máis e moitas gracias. Ángela.
Hola, boas noites. Nada, eu vou ser breve. Simplemente preguntar polas farolas que se cambiaron no forte fai uns días, unhas semanas. E por que se cambiaron é que se fixeron cas antiguas, porque hasta agora funcionaban, non? Sustituíronse para mellorar a eficiencia tanto enerxética como lumínica da, para un vial como este que temos aquí, que é un vial principal do concello, unha carretera da Xunta que necesita unhas determinadas condicións lumínicas. As farolas que había realmente son farolas que iluminan un trozo moi pequeno de carretera, entonces por eso se sustituíron. No proxecto que se presentou no IDAE, unha das condicións é que se mellore a eficiencia tanto enerxética como lumínica das novas luminarias. Todas as luminarias, as Fernandinas, que as unhas que había por esta carretera, non reunían esos requisitos, por eso se sustituíron. O que se está facendo é, en algunhas zonas, nas cales, se precisaba algún tipo de iluminación que pode ser en unhas pistas máis pequenas, como usar puxeron ses catro ali en Sergude, dunha móvil Raviña, que é unha pequena urbanización que hai ali abaixo, entón realmente estas farolas sí que se sirven para esos efectos, son pois, poñer farolas pois, para alumbrar pois, unhas calles estreitas onde hai solamente unhas vivendas, entón é eso. E puxeronse unha ou dúas en Ponte no campo do río de Ledesma, ali dun local social de Vigo, no contorno do cemiterio de Lamas, tamén na ampliación que fixeron última, tamén estaba sin alumeado, e se puxeron ali dúas máis, e máis sustituíxe algunha que estaba en mal estado. Entonces, todas as luminarias que están sacando salindo de aquí se van a utilizar pois, para poder iluminar outras zonas onde sí que está había escaseza de luminarias, e incluso para, algunhas que estaban rotas en Estedo, na calle principal, que había algunhas que faltaban porque romperan no seu momento, non apareceu o vehículo causante desas roturas, pois algunhas estaban pendentes, todos tamén se utilizaron de algunhas destas farolas para sustituir as que estaban rotas. Entón, estas farolas están todas reutilizándose porque se precisan para noutros ámbitos que sean máis, digamos, que sean adaptadas a eses usos. Pois pola miña parte nada máis. Moi ben, pois. Entón, se non hai nada máis, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos. Gracias. Boa noite. Boa noite.